Xa van alá 22 anos. A regata Cruceiros Hotel Galatea volve este ano ca forza de sempre. O Club Náutico de Portonovo organiza este evento, que se disputa esta fin de semana, e o Concello de Boiro non quixo faltar a esta cita, sumando 7 anos consecutivos participando na proba, xa que ademais de apoiar o deporte, a regata serve como reclamo para atraer o turismo. Isto se fai porque existen empresas, porque existe Javier, porque existe a náutica, e vosotros que facedes. Nós, evidentemente, acompañamos, recibimos, aloxamos, somos corteses, poñemos a disposición medios económicos tamén, logísticos, pero a verdadeira esencia sodes vos. A regata sairá o sábado ás 2:30 da tarde dende Portonovo e chegará a Boiro pola media tarde, para sair o domingo ás 12 da mañá e voltar ao punto de saída. Dúas etapas que suman case 50 millas, percorrendo as rías de Pontevedra e da Arousa. Nosotros solemos decir que es una regata un poco familiar porque, suelen participar, no es la típica regata de competición, aunque sí hay premios, hay trofeos, hay un reglamento, pero es una regata que por el recorrido que tiene es un recorrido relativamente sencillo, porque es un recorrido costero, son 19 millas aproximadamente de trayectoria de ida y otras 19 millas de vuelta, y que esperemos que todo transcurra como tiene que transcurrir. Desde logo que o Club Náutico de Portonovo nos elija a nós como porto de colaborador para unha regata tan importante, creo que xa algo que é moi significativo dentro do que estamos facendo día a día, traballando para que Boiro cada día máis sea máis conocido, non só a nivel de tránsitos, non só a nivel de actividades, senón tamén a través da vela, que ten que ser o futuro e ten que ser un referente para todos os boirenses. Estímase que participen preto de 25 embarcacións, que se dividen en 4 categorías. Unha delas, a clase solitario e A2, clasificatoria para o Circuito Galego de Vela, unha cita que conta novamente co patrocinio do Hotel Galatea e Conservas Pescamar. A entrega do trofeo Pescamar terá lugar o domingo ás 7:30 da tarde en Portonovo.